Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, este espazo das madrugadas, así como quen vos fala, énchese dunha grande responsabilidade, pois a quenda de hoxe correspóndelle ao noso capitán, que tamén é o piloto diste navío que se chama Nós, a xente do redor. Que cada paso nos leva máis lonxe no mundo cultural. Hoxe vou ter o prazer e a honra de ler unha das moitas historias vampíricas que surxen da mente de Avelino Jácome. Hoxe porei voz a que este mestre da palabra regálanos no número 19 da nosa revista e leva por título O vampiro do muiño. O vampiro do muiño. Instalaron portóns onde comeza o camiño. Tapiaron a esperanza para que os cazadores non crucen o abismo e non se carguen de efluvios protectores. Nisa cazavampiros, a canina, xa o liscou a súa presenza. Coñece os buratos nos muros onde as serpes vampíricas copulan con lagartos e sapos. A cobiza e a luxura moran entre as vellas paredes do disimulado muiño. Bailan entre cadáveres de nenos afogados e fotógrafos mortos. A guerra é tan intensa neste lado do val que as vaguas son tan copiosas que provocan treboadas e riadas. Nós, os instruídos por o que sempre foi, sabemos onde acudir para aliviar aos feridos e derrotados. Mais madurou a colleita demasiado asiña e precisamos segadores de espectros que recollan o que se perdeu. Debemos instruir no libro da sabiduría a máis soldados para que poidan enfrontarse a espíritus tan poderosos, comenta Nisa mentras camiñábamos pola ribeira do río. Sabemos que na mesa de pedra abandoada está o pasadizo que leva ao inferno do muiño. Non dubidamos. Bertier a Grande, tamén coñecida como sacerdotisa, acompáñanos e leva os punzóns de lume, a arma necesaria para vencer ao vampiro cruento que devora os seus propios fillos. O agocho maléfico está afeitado de oficios. Os nosos pés esvaran entre os seus corpos babentos. Cando chegamos ao niño, 2 punzóns nos ollos e a erva do esquecemento inactivan ao vivente. Coa espada de iridio seccionamos o seu branco pescozo e ofrendámolo ás cobras. É máis doloroso ca a morte a perda do que máis amas. Vivir convértese nun lamento, di a sacerdotisa ao regresar. Eu penso e calo. Ás veces desexaría non ter nacido. Creo que tanta maldade me está quebrando. Atacando vencerá o maligno. No aire escoitouse unha voz suave, como o son da erva cando acariña o vento, que dicía: non tarda, permanecede fieis, que o galardón está preparado desde antes do nacemento
do universo. E unha curuxa surcou o camiño de Santiago. Nas ás da noite achegáronse a raíña do mar, adestradora de Negrillo, o cazador Roxer de Santomé e o propio Negrillo para consolar a sacerdotisa. Entraron pola xanela en forma de estrelas e bicaron os seus cabelos, mentres Nisa e máis eu, entregados a Morfeo, soñábamos cun mundo mellor. Grazas, Avelino.